Vamos a comenzar entonces a sesión ordinaria do Concello Pleno deste 3 de agosto, donde temos a seguinte orde do día. Aprobación se procede dos borradores das actas anteriores. Creo que teñen vostedes copia do borrador do Pleno do 13 de xuño de Constitución da Corporación. Si teñen alguna cuestión que comentar, si non, procedemos a súa votación. Sí, señor Lamelas. Sí, por el borrador que nos envían, queda un espacio en blanco para poder a figura do xuramento que utilizamos os concelleiros de Esquerra Unida e tamén o BNG. E solicitamos que se recolla esa figura expresamente na acta, como al parecer era a intención de cando se redactou. Non sabemos por que quedou ese espacio en blanco que se inclúa na acta. De acordo. Tomamos nota desta alegación que presenta Esquerra Unida. Se non hai máis, procedemos a súa votación. Votos a favor. Ben, queda aprobada por unanimidade. O segundo punto, dación de contas dos decretos da Alcaldía emitidos desde a última sesión preliminaria. E aquí, e ademais, son informes remitidos previamente por intervención ao Ministerio de Facenda. Vou a dar lectura ao listado dos informes que se trasladan ao Ministerio de Facenda desde a intervención, porque así se requiere. Concretamente, informe correspondente ao período medio de pago do primeiro trimestre do exercicio 2015, informe correspondente ao período medio de pago do segundo trimestre do exercicio 2015, informe de execución do orzamento correspondente ao primeiro trimestre do exercicio 2015, informe de execución do orzamento correspondente ao segundo trimestre do exercicio 2015, informe sobre cumprimento dos plazos previstos para o pago das obrigas segundo o artigo 4 da Lei 15/2010 de modificación da Lei 3/2004 do primeiro trimestre do exercicio 2015, informe sobre cumprimento dos plazos previstos para o pago das obrigas segundo o artigo 4 da Lei 15/2010 de modificación da Lei 3/2004 do segundo trimestre do exercicio 2015 e informe sobre liquidación do orzamento do exercicio 2015 remitido en data 22 de maio de 2015. Ben. Polo tanto, dado conta de todos estes decretos e este listado de informes que desde a intervención se manda ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas, pasamos ao punto número 3, que é o Orzamento 2015, cada de personal. Pido o interventor que dé lectura a dirixencia da Comisión Informativa. A dirixencia da Comisión Informativa Especial de Contas, en sección celebrado 27 de xullo de 2015, que emitiu o seguinte dictamen. Preséntase para a emisión de dictamen a proposta da Alcaldía sobre o proxecto de orzamento de data 23 de xullo de 2015, que ascende a cantidade de 9.250.000 euros, xunto coas bases de execución e demais documentación complementaria para o ano 2015, así como cadro de personal funcionario laboral, fiso, temporal e outros membros da corporación que teñen dedicación exclusiva. Na memoria da Alcaldía, ao documento, explícanse as diferencias máis relevantes nas previsións de gastos e ingresos que presenta este proxecto de orzamento en relación co do exercicio anterior. Aberto turno de intervencións, polo señor alcalde, recálcase que nos créditos iniciais non contemplan dúas aplicacións de gasto que merecen ser resaltadas pola súa importancia, como son as da colocación do solo no novo pabellón de deportes e a do grupo de emerxencias, pois están tramitadas como modificacións de crédito sin que por elo perdan a súa vixencia en 2015 nin deixen de ser executivas. Explica tamén a renuncia a consignar de principio unha cantidade pola denominada Casa do Mariñeiro ante a imposibilidade material de justificar a subvención europea do grupo de desenvolvemento rural ante a Xunta de Galicia. Seguidamente vai usar a palabra o representante do grupo de Esquerda Unida, San Lamelas, para solicitar explicacións das previsións de ingreso que se dan en dous conceptos de ingresos, o de imposto de construcións e obras e o de multas de tráfico, xa que desvíanse considerablemente do que se preveu no anterior orzamento de 2014. Contéstase pola intervención e a Alcaldía
que tal desviación está justificada polo estado de execución que a 30 de xuño levan as liquidacións de ingresos destes conceptos e que permiten prever, incluso con prudencia, as cantidades consignadas. Non habendo máis intervencións, pasas a votación do asunto obténdose o seguinte resultado. Votos a favor 7 do PSDG PSOE, PP mixto, composto polo Partido Socialista Demócrata. Votos en contra ningún e a abstención 2 do BNG e de Esquerda Unida. Quedando, polo tanto, informado favorablemente o orzamento de 2015 e o cadro de personal para levar ao pleno en calidad de dictamen co seguinte resumen por capítulos. Bueno, dependes todo, non vale a pena repetir que se mantanten gastos como ingresos 9.250.000 €. Bueno, moitas gracias por como, ben como se acaba de relatar, presentamos a este pleno un orzamento de 9.250.000 €. A análise política que queremos facer desde o goberno é que un orzamento que para nós, desde logo, calificamos como meramente técnico para cubrir o exercicio 2015 e, sobre todo, para dar cabida e atender as facturas que hai pendientes de aprobar, principalmente, facturas que moitísimas delas viñan comprometidas na área, na anterior área e anterior responsable de igualdade, donde nos atopamos con unha serie de créditos xa en negativo e facturas por máis de 100.000 € que temos que incluir e que darlle contido e, polo tanto, o primeiro objetivo que se marca este goberno é sacar este documento adiante. Se incrementan principalmente os gastos correntes respecto ao orzamento anterior por esta justificación, dar cabida aos gastos comprometidos, e así se recolle na memoria da alcaldía, aos gastos comprometidos no primeiro semestre do ano, principalmente, porque en algúns deles as partidas, como dicía, estaban totalmente esgotadas e non é que chegáramos ao final de exercicio, é que non chegábamos ao próximo mes. De tal xeito que isto faise máis que obrigado necesario. Respecto á documentación que todos os voceiros e os partidos políticos teñen xa desde fai dúas semanas, decirles que é certo que, tal como se comentou na Comisión de Contas, hai unha serie de propostas, ou polo menos consultas que fixaron algún partido político, que hoxe queremos aclarar. Falábase ahora da Casa do Mariñeiro, que por parte do Partido Popular se nos pedía unha aportación de crédito de 7.000 € que pode ser a parte municipal que habría que aportar para o proxecto do Casa do Mariñeiro de construcción en Punta Moreiras. Decir o seguinte: hoxe non se recolle aquí neste orzamento ese 7.000 € porque o prazo de xustificación deste proxecto remata o 30 de agosto e este orzamento, aprobándose hoxe, entraría en vigor cumplindo todos os trámites no mes de setembro. Polo tanto, xa habría un desfase no mesmo ao respecto. En calquer caso, de poder levar adiante este proxecto, o que si, desde logo, o compromiso do goberno é que este proxecto non se vai a perder por estes 7.000 € de tal xeito que abordaríamos unha modificación de crédito no momento que así fora necesario. Decir tamén que a día de hoxe a execución do proxecto, debido aos permisos e a posta en marcha do propio procedimento de adxudicación da obra, dificultan enormemente a posibilidade de que este proxecto se cumpla cos requisitos, e xa que, sobre todo, como ten comprometido gastos do GDR e non nos permiten prórrogas, realmente vai a ser complicado que podamos chegar. De todos os xeitos, e aquí a Concelleira de Turismo e Cultura está levando adiante todo o procedimento para levarlo adiante, pero temos que decir que somos máis ben pesimistas. Respecto ao que se comentaba tamén por outro partido político, neste caso polo Partido Galeguista, de que se incorporaran en este orzamento as modificacións de crédito e os convenios asinados para cubrir a financiación do GES, do Grupo de Emerxencia Supramunicipal e do solo do pabellón, decirles que, como foron modificacións feitas posteriormente a 1 de xaneiro, están recollidas, constan como partidas de crédito, pero non se recollen dentro deste orzamento, ainda que se podrían recoller, se poden incorporar unha vez aprobadas. Polo tanto, o que é importante, ninguna dos dous servicios está comprometido por eso, porque a partida de crédito existe e, polo tanto, hai cartos para o pabellón de deportes e hai cartos para a contratación dos GES, por certo, o grupo que rematou o viernes o seu servicio, porque remataban xa os contratos.
respecto a algunhas cuestións máis a subliñar das reunións mantidas sobre orzamento, e remato xa dicir que tivemos dúas reunións da mesa de negociación cos sindicatos e os representantes sindicais. A modificación de plantilla é solamente unha, que é a modificación do posto de traballo de normalización lingüística, que pasa de unha xornada parcial a unha xornada completa, e polo tanto se recollen 14 pagas do salario mensual que se lle estipula, e é a única modificación que contempla a día de hoxe este proxecto, esta proposta de orzamentos. Certo é que por parte de varios representantes sindicales se nos pedía a igualación de salarios para algún tipo de traballadores, pero que todo isto, o noso compromiso tanto cos partidos políticos como cos propios sindicatos, é trasladalo ao pleno de setembro, e se fora posible, e se desde logo o estimamos oportuno, facer unha modificación de plantilla, unha modificación da plantilla laboral e funcionaria do Concello do Grove, para recoller estes axustes que veñen a ser operarios que están realizando unhas funcións que posiblemente sean de outra categoría e que habría que compensar, e algunha igualación ou mellora salarial en algún posto de traballo, como a oficina de xuventude, complemento para a dirección da Casa Cultura ou propio auxiliar do CIPES. Non recollemos esta hora, basicamente por unha cuestión de tempo, pero por outra porque o queremos analizar, ademais con unha RPT que ahora mismo xa está redactada, e o único cambio que estipulamos dentro da plantilla non é un cambio de salario ou posto de traballo, senón simplemente unha ampliación de xornada laboral, que pasa de ter un contrato de 5 horas a ter un contrato de 25 horas semanales, vamos a mellor falar así, a un contrato de tempo total de 37 horas e media semanal. Ben, feito estas aclaracións, e a falla de que podamos abundar máis nas próximas intervencións, xa lle cedo a palabra aos compañeros voceiros dos diferentes partidos políticos, pois algún quixera intervir. Como non temos pulsador, lle pediría que para pedir a man levante a man. Señor Pérez, por favor. Boas tardes, e gracias. Nos anunciaron que nos vamos a hacer la votación de este orzamento. Entendemos que un documento de transición, como fue explicado, pues apenas aporta modificaciones con respecto a lo actual, tratándose, por tanto, de facilitar a la labor del gobierno, por lo que vamos a tomar esta postura de abstención. Sí, é certo que fixemos algunhas pequenas aportacións nesa xunta de portavoces previa á Comisión Informativa de Contas. A verdad que creíamos que algunha delas fora recolhida, sobre todo as dúas eran referidas a aspectos do espazo museístico de Moreiras, a condición laboral, digamos, que habíamos solicitado para ese responsable, bueno, o entregado que ten estas instalacións, e o digo porque creo que así se anunciou na Comisión Informativa de Contas, non? Por tanto, bueno, decir que nos vamos a insistir nesta cuestión, non só eso, senón que era a intención deste grupo que máis adiante, e bueno, cara a un novo hacia 2016, pues que esta, digamos, este puesto en concreto pues regularizara ese puxese de acordo, pues bueno, o seu traballo e a súa responsabilidade, ¿no? En esta ocasión pedíamos a igualación precisamente con esa modificación que aporta o goberno, que é o normalizador lingüístico, únicamente pues para non crear un agravio comparativo máis, ¿no? A outra cuestión que solicitábamos era esa introducción de partida para a xa referida casa do mariñeiro, que tamén acabamos de escutar que non está. Eu le solicitaría e arrogaría que fixese de novo, digamos, a petición
GDR para ampliación o aplazamiento durante un mes da justificación da mesma para o cal agotar todas as posibilidades e non perder esa subvención tan importante. Creo que esta semana chegou a esta casa unha resolución deste mesmo organismo donde lle notifica que se adxudica un telecentro para este municipio e dá precisamente para a súa xustificación hasta finais de setembro, co cal, en base a isto, creo que estamos en boas condicións para solicitalo pedilo acaídamente e poder levar a cabo esta actuación, que sería unha pena perder. Por lo tanto, nestes dous aspectos que fixemos incidencia, a pesar de que, bueno, non serán cumpridos aquí, tampouco é óbice para mudar o plantexamento de inicio de que temos, non? Neste momento entendemos que hai que favorecer a labor de goberno e, por lo tanto, vamos a votar a abstención para poder favorecer esa situación. Muy bien, moitas gracias. Señor Lamelas, por favor. Ben, en primer lugar, queremos salientar unha situación que nos parece anómala, parecíanos anómala no anterior mandato, tanto o anterior goberno tripartito actuaba deste xeito, seguimos parecendo anómala cando este goberno municipal continúa actuando do mesmo xeito, e presentar uns orzamentos sin negociar coa oposición. É certo que hubo unha xunta de voceiros previa á comisión informativa, pero que non foi máis que unha xuntanza meramente informativa sobre a situación dos orzamentos. Eu quero salientar as palabras dos representantes do Grupo Socialista daquela na oposición cando se daban estes mesmos feitos por parte do anterior goberno tripartito. En sesión plenaria do 21 de novembro de 2013, cando se debatía a aprobación dos actuais orzamentos prorrogados, o señor Cacabelo Rico comezaba a súa exposición indicando que considera que non se está cumplindo coa oposición. En referencia xa a que son os orzamentos, xa que, como ven, acaba de comentar o voceiro do Grupo do Partido Popular, estos son orzamentos que se presentan, son prácticamente un calco dos que están en prórroga, elaborados polo anterior goberno tripartito. O señor Cacabelo Rico dicía que non ven que este orzamento sexa realista nin equitativo. Di que as prioridades que eles defenden non teñen nada que ver co dito polo señor alcalde. Consideran que son orzamentos pobres, tristes e resultado dunha chantaxe innecesaria. Tamén, en sesión posterior, extraordinaria, na aprobación definitiva, a señora Torres Romay manifestaba o desacordo do seu grupo co proceso de elaboración destes orzamentos, tanto na forma como no fondo. Consideraba, por parte do Grupo Socialista, que non arranxan os problemas reais deste concello e que observan un trato desigual entre as concellerías que forman o goberno municipal. Estas son as palabras recolledas en actas de dúas persoas que forman actualmente o grupo de goberno, e gustaríanos saber un poquinho que cambiou, aparte das persoas que ocupan os asientos no actual goberno municipal, que cambiou para que digamos que a estrutura do orzamento municipal que tiña o anterior goberno tripartito pues lle sirva agora a estas persoas que se opoñían naquele momento. E sobre todo, que non mudasen as formas de elaborar un orzamento. Entendemos, sin embargo, entendemos a necesidade que ten o Concello do Grove de dotarse de uns orzamentos para este ano de 2015, sobre todo tendo en conta a situación de determinadas partidas, o gasto excesivo realizado nelas e a falta de crédito en algunhas concellerías para poder desenvolver de xeito adecuado o seu traballo. Eso comprendémolo, pero non nos parece motivo suficiente para que se presenten uns orzamentos sin negociar a pleno. Pedimos, polo tanto, que non volva a ocurrir esta situación, que para os orzamentos correspondentes ao ano 2016 muden as formas e que
a urxencia que xa non vai haber nese momento, pois non impida que se sente o señor alcalde cos grupos e voceiros da oposición para negociar un orzamento e que poidamos entre todos de debatir cales son as prioridades que ten o noso municipio, que ten o noso concello, que teñen os nosos veciños para poder sacar adiante os mellores orzamentos deste concello e quen sabe, pois aprobalos por unha maioría aplastante, sinal de que se estaría camiñando no bo camiño en defensa dos intereses xerais da maioría de veciños e veciñas do Lobo. En canto o que comentaba antes, entendemos a situación, sobre todo desas partidas que se nos comentou na reunión de voceiros, queremos sinalar que isto indica algo, que a necesidade de algo que nos reclamamos o Grupo Socialista antes de que formase o goberno, e que solicitamos durante a campaña electoral, que é unha auditoría pública das contas do concello. Por lo tanto, queremos aproveitar esta sesión plenaria na que se debaten os orzamentos deste ano 2015 para reclamarlle ao señor alcalde e ao grupo de goberno a realización desa auditoría pública das contas do concello, xa que é unha evidencia, e estes orzamentos son evidencia deso, de que é máis necesaria que nunca. Respecto ao cadro de personal, non temos nada en contra da única modificación que se propón, estamos totalmente a favor dela, pero votamos en falta outras cuestións, como é o tema do voluntariado da Festa do Marisco. Neste actual orzamento continúase apostando pola figura do voluntariado, cando nos opinamos, como vimos desde fai moitos anos repetindo, de que deberíase cambiar esa figura por postos de traballo remunerados e con cotizacións á Seguridade Social. Tampouco vemos por ningún lado o condutor de guindastre, cando este concello ten en vigor unha ordenanza municipal que obriga o concello a prestar o servizo de guindastre aos veciños que pagan unha taxa municipal polo servicio de vao permanente, e que este servicio, pois, actualmente, o carecer de condutor, pois dificilmente se lle pode prestar. E, sin embargo, está aprobado por este pleno de que eso sexa así, así como o servicio de policía municipal. E queremos preguntar, aproveitar, o señor alcalde xa fixo unha referencia antes, a RPT, en que lugar, xa todo, en que punto da súa tramitación se atopa a RPT, xa que nós fixemos bastante fincapé nunha sesión plenaria, da que antes comentí, na que se aprobaron os orzamentos do ano 2014, xa que non compartimos algo que se veu facendo durante anos neste concello, que é utilizar os orzamentos do concello para facer e desfacer na plantilla de personal. Consideramos que esa relación de postos de traballo debe ser o documento que guíe para facer as modificacións oportunas no cadro de personal. Por todas estas cuestións, lógicamente, non vamos a poder votar a favor, xa que non conta con aportacións do noso grupo municipal, pero entendendo a situación que comentaba antes de necesidade para poder levar adiante as iniciativas de goberno, sobre todo en determinadas concellerías, debido á situación de falta de crédito en algunhas partidas, o noso voto vai a ser de abstención. Moi ben, gracias. Mais? Sí. Señor Outeiro. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Ben, desde o Bañegar estamos nunha situación similar a outros voceiros que falaron antes. Non fomos convocados para facer ningún tipo de negociación sobre estes orzamentos, por tanto, non son orzamentos nos que o BNG teña participado en nada. Explicouse nas dúas únicas reunións que hubo antes de chegar aquí de que era un documento netamente técnico, por tanto, quen debe cargar por responsabilidade deste orzamento prácticamente debe ser o señor interventor. Señor interventor, que por outra parte non está presente neste pleno para defender a tecnicidade do orzamento, non? É curioso que o pleno máis importante dun concello no ano sea o pleno do orzamento, que neste orzamento se diga que é un orzamento técnico, por lo tanto, o pai da criatura sexa o señor interventor,
que o señor interventor non comparezca a defender a fasquía desta criatura neste pleno. Isto é como se, si, non sei, o partido máis importante que teña o Real Madrid, pois o entrenador Real Madrid non xoga a final da Champions e o entrenador Real Madrid non vai ao partido, porque ten o mellor outras cousas máis importantes que facer, non? Isto a mí parece un pouco inaudito, dicindo que é un documento técnico e non político. O señor alcalde intentou falar da parte política, pero eu, entón, pídolle, solicitolle, que xa que hai unha diferencia sustancial de máis menos 300 e pico mil euros respecto ao orzamento anterior, o 2013, pois que digan que impronta política, que acción tomou este goberno para dedicar eses 300 e pico mil euros, en que partidas cargou as tintas ou de que partidas detraeu recursos para ver a súa, digamos, aquí un orzamento é realmente unha plasmación cuantitativa das intencións de acción dun goberno, pois quero ver onde está plasmadas esas intencións, non? Porque, por outra parte, como aquí se está debatindo, este é un orzamento prorrogado do ano 2014, por lo tanto, este é o orzamento do Partido Popular, do Tripartito, do Partido Popular, este é o orzamento do Tripartito Popular, e me parece que o Partido Popular ten pouca vergonza en non votar a favor deste orzamento, porque é o seu orzamento. Entón, debería de apoyalo e levantar a man e votar a favor porque é o seu orzamento. Entón, é verdade que van a la 6 meses, 7 meses, xa estamos en agosto. É verdade que se non se aprobou o orzamento, pois varios dos concelleiros que están aquí, pois o que poden facer é vir aos plenos, porque esperar marchar de vacacións ata o ano que ven, porque os seus caixóns, os seus despachos, non teñen nada que ofrecer, nin nada que realizar. Por lo tanto, é certo que este goberno pois, está nun impasse e necesita, como agua de maio ou agua de agosto, estamos en agosto, pois que esta choiva de novos cartos pois, caia neses caixóns desas concellarías para que se poida facer acción de goberno. Non? Entón, nos exhortamos a este goberno a que nos convenza, xa que non temos decidido o voto, a que nos convenza para que os apoyemos. En principio, a nosa postura normal e lógica sería pois non apoiar este orzamento, xa que non ni fomos convidados, ni supoño que este goberno ten os apoios suficientes como para aprobarlo, entón non deberíamos apoiarlo, pero exhortos a que nos convenzan de por que estes orzamentos do Partido Popular do Tripartito son necesarios para aplicar neste ano. A verdade é que se os orzamentos eran esa acción de goberno que dixemos antes, que o tripartito anterior non sacara un orzamento para 2015 e que este ano, 2015, non estivera este goberno operando con ese orzamento, pois é que ese goberno tripartito anterior pois non tiña acción de goberno, o sea que non servía para gobernar. Entón, como non servía para gobernar, pois prorrogou o orzamento 2014 e agora este novo goberno pois quere remachalo e aplicar algo que debería aprobar o anterior, tendo na súa man, como vostedes saben, bazas suficientes para modificacións, para facer modificacións. Entón, casi me vou a ceñir a seguinte intervención que haxa, pero quero decir que si hai, por exemplo, hai unha porción desa criatura que xa parece que está fora do ventre, hai que aínda está dentro. Hai unha porción que aínda está dentro. E esa porción que aínda está dentro é a festa do marisco. A festa do marisco non se realizou, a festa do marisco ainda non se contratou. A festa do marisco fixos diversas asignacións de partidas fusiladas prácticamente do tripartito do PP e este goberno parece que acepta o xeito de facer a festa do marisco do anterior tripartito cando no seu día eran eminentemente críticos con ela. E como recordou o compañeiro anterior, vostedes tampouco apoiaron este orzamento no seu día. Tampouco apoiaron este o anterior orzamento prorrogado que agora se pon blanco sobre negro para aprobar no 2015. Por lo tanto, consideramos que se hai unha parte da criatura que aínda non saeu, debería de colaborar e facer un pouco de pai
poñer un pouco do seu ADN e facer que esa parte da criatura pois, se asemellara ao partido ou as ideas políticas que vostedes representan. Eu solo vexo que este marisco vais a levar medio millón de euros dos recursos municipais e se espera un retorno de 280.000. Por lo tanto, xa se están, vía este orzamento, xa se está dicindo que dentro de 2 meses pois vais a facer unha festa no Grove que vai a ter 220.000 euros de resultado negativo, de déficit. Entón, vexo que non nos convence, polo menos, o tema da festa do marisco, aparte de outros temas, pero sí que deberían vostedes ter aí limado eso e feito poñer a súa impronta en esa partida de orzamento e en ese deseño presupostario. Entón, esperando o turno de intervención, pois agardamos as súas respostas. Nada máis. Moi ben, gracias. Señor Bea. Bueno, boas tardes a todos. Adiantar que o noso voto vai ser positivo, porque entendemos por coherencia que estes orzamentos teñen un período na que o noso partido tuvo acción de goberno, polo tanto non sería lógico non apoyalo, sobre todo cando veñen, pois, poden se recalcar de unha maneira ou de outra por diferentes portavoces como uns orzamentos técnicos. Pero eso non quita que tamén fagamos algunha reflexión, non? Polo tanto, esta primeira parte, digamos, máis boa, que o noso voto a favor, inda que non é necesario, pero si entendemos nós para nosa coherencia de si selo, pero si tamén é certo que hai que explicar un pouco o dividir neste tempo que acaba de acontecer que non estamos aprobando un orzamento ou sustituindo ou modificando un orzamento do propio ano, sino como ben se recalca un orzamento que viña duns ingresos e os datos do ano anterior. Isto ven un pouco pola colación da pouco máis do show mediático que se leva montando nestas últimas semanas coas facturas de algún concelleiro ou de alguna parte do goberno, cando esas partidas supostamente esgotadas non tiñan reflexadas os ingresos reais que se están dando este ano, porque tamén hai un informe importante de intervención que di que o Concello do Grove neste orzamento ten casi 400.000 euros a maiores que tuvo o anterior goberno. Polo tanto, tampouco sería lógico que os compañeros non fixeran a súa laboura de goberno sin que eso signifique, como así tampouco relata por ningures o informe do interventor, que puxéramos a situación do Concello dramática en que aquí va pouco máis de que estaba terra quemada. Mais cando fai uns días tamén, pois se nos trasladou o pecho económico do ano 2014, donde o goberno nefasto do tripartito deixou un remanente positivo de 1.200.000. Malo fixemos, pero seguramente, se no tempo nos fóramos ao 2011 e entrásemos nesta corporación, firmaríamos a situación que temos agora e non a que atopamos fai 4 anos, pero parece ser que eso ni se ten en conta, ni siquiera se recalca. Entendible tamén, un acaba de gañar as eleccións e ora pues, hai que vender o que os outros eran malos de la muerte, eu son divino do señor, ninguna cousa, ninguna outra, porque os datos e os números están aí. Polo tanto, tamén facía unha pequena reflexión o compañeiro do BNG, que decía que, bueno, se o anterior goberno deixou 100.000 euros de pufos, ¿no? Porque o que se vendía por aí, ingresase 400.000. Que vai facer o novo goberno, como recalcaba o señor Eladio, con eses 300.000? Onde están facendo unha pequena laboura de onde están marcando o seu camiño? Recalcaba o compañeiro do Bloque. Polo tanto, non na salvaguarda dos nosos erros, os nosos acertos, si certamente que no tema económico se fixo, como que non quedou máis remedio, unha laboura moi importante que nada ten que ver o Concello do Grove económicamente do 2011 ao día de hoxe. Polo tanto, pagaremos nosos pecados, pero no tema económico entendemos que non, porque ahora mismo non estamos modificando partidas do propio presupuesto 2015 para topar ocos, sino que estamos implementando e aumentando partidas novas nun novo ano 2015 cuns ingresos a maiores, como así tamén recalca o informe técnico do interventor. Non me quería extender moito máis, solo tamén recalcar que durante este tempo pues, a veces acércanse, bueno, traballadores ou veciños do Grove, bueno, pues, a comentar temas ou suposicións, ¿no? Parece ser que no tema dos barredores de noso concello, que tiñan un contrato de 6 meses que prorrogaba automáticamente os 2 meses, foronlle vendendo que non había cartos e que pobriños solo obtenemos para 2 meses cando no orzamento están os 10 barrenderos 12 meses. Por lo tanto, igual que se fixo con Protección Civil, nos pedimos neste pleno
que ses barrendeiros se acaben o seu ano natural, porque non sería lógico mandar traballadores, por desgracia, ao finalizar o seu período de contrato sin 12 meses, polo menos, para ter un tipo de axudas ao paro, non? Pois isto, chegamos a escoitalo, chegar hasta a demagoxia de decir que non, é que non temos nin pa pagaros porque deixaron todo arruinado. Pero, bueno, eso, por desgracia, na política todo vale, e a veces, pois, temos que acabar escoitando eso. E con isto tamén adianto que nos, como ben dixemos, tuvemos que tomar medidas moi complicadas en anos moi convulsos en temas económicos, non os teño que relatar porque ainda temos países con exemplos recentes, donde promulgaban teorías diferentes económicas, e do malo, ahora están de Guatemala, acaban de estar en unha situación infinitamente peor, pero sí é certo que nos entendemos que unha das primeiras puntos que nos gustaría ver no futuro, cun concello moito máis saneado, cunha situación económica, se me olvidaba, con un plan en a Diputación de 1.400.000, que tamén está aí, es decir, éramos tan malos que tamén deixamos 1.400.000 na Diputación, e somos tan malos que o novo goberno non leva nin 100 días e xa está otorgándose ou vendendo as obras que deixou licitadas ou comprometidas o anterior goberno, dende a casa de terceira edad, as aceras de Beira-Mar, a calle que se está cambiando, polo tanto son obras que non se ouvía, ou a Terra de Porto, a modificación que se fan ali. Obras que non se ouvía xa quedaron adjudicadas por o anterior goberno, porque éramos moi, moi malos. Tuvemos erros, non hai que tampouco decilo, pero tampouco fomos tan nefastos. O que sí quería adiantar é que no tema económico entendemos que tuvemos que tomar decisións, e non vou tirar, como facía o compañeiro de Izquierda Unida, da hemeroteca, que poderíamos, e cando falamos do IBI, e tiremos da hemeroteca das subidas de impostos, que non nos quedou máis remedio que facelos a nós mesmos, nos adiantamos que nos esperamos que ahora, con a situación económica, donde se ve no informe do propio interventor que aumentan os ingresos, que o que é meu dos veciños, que a frase parafraseando o alcalde que digo, o meu e meu, é que os impostos, é dizer, o IBI se baixe. Nos esperamos que no presupuesto 2016 hai unha rebaixa do IBI, porque nos tuvemos que pedir un esforzo nunha situación tan moi complicada aos nosos veciños, e ahora, o concello que está nunha situación económica moito mellor, entendemos que ese imposto tense que baixar. A cuantía a marca o goberno, non nos. Pero tamén entendemos, e aí tamén vai a separación, que unha cousa son os impostos e outra son as taxas, o mellor dito, as taxas. Si estas, cos informes previos de intervención, demostran que os servicios para a salvaguarda do mismo e a calidad dos mesmos necesita unha subida, non se preocupen, terán o noso voto. Xa lle adianto que, para que sean taxas informadas cos pertinentes informes de intervención que aseguren servicios públicos de calidade, nos estaremos aí para apoiarlo. Pero tamén entendemos que despois destes anos donde pedimos un esforzo económico moi grande, esto se estamos falando dos orzamentos da 2016, sí que entendemos que coa situación económica que hereda o novo goberno, co seu plan é creado na Diputación, cun concello cunha débeda inferior aos 4 millóns e cun presuposto que vai cuadrar perfectamente neste 2015, pois son, digamos, un pouco os pasos que queríamos marcar. E como non, recordar tamén o tema dos barredores. Pediríamos que se renoven contrato e que fagan 12 meses como se fixo no anterior goberno, máis cando hubo tamén cambios de goberno. Moitas gracias. Ben. Moitas gracias a todos por a súa intervención. Intentarei de forma breve e sucinta responder a determinadas cuestións que aquí se plantexan. Temas puntuales que nos traslada o voceiro do Partido Popular, é certo que vamos a seguir traballando para que a Casa de Mariñeiros sea unha realidade e o podamos sacar adiante. É un proxecto que compartimos e un proxecto por o cual 12.000 euros o 90 e tantos por cento está subvencionado por GDR e por Diputación de Pontevedra, por lo tanto, o Concello de Grove, creo, consideramos todos e desde logo o goberno que non está para perder cartos, sobre todo cando venen de outras administracións. O compromiso e a proposta firme de que a Casa do Mariñeiro, sempre cando poidamos sacar adiante plazos, vai ir adiante. E por a parte dos 7.000 euros que tenía que poñer o Concello de Grove, non vai a quedar. Respecto á plantilla, é certo que o tema da plantilla do Concello do Grove é un tema recurrente de anos e levamos con temas de modificación de plantilla anos. Nos na nosa etapa anterior encargamos un RPT, o anterior goberno encargou un RPT, outra RPT, temos dúas RPTs, estamos recollendo e recopilando toda a información sobre esta nova RPT, porque temos que reconocer que non temos ainda a día de hoxe toda esa RPT, e o compromiso claro de
empezar a sentarnos, a falar, tanto cos voceiros dos partidos que conforman a corporación como con todos os sindicatos para intentar negociar o RPT, tendo en conta que a normativa actual pon límites a toda esa negociación, entre outras cousas que a masa salarial non se pode incrementar, cuestión que tamén está moi vinculada a todo o ámbito da RPT. Hai outras propostas de modificación de plantilla. Por que solamente aceptamos a de normalización lingüística, como dicía antes? Por que un mero axuste de xornada laboral? Todas as que tiñan que ver en xornada laboral completa, con 14 pagas, que tiñan que ver con incrementos salariales, preferimos paralas, analizalas e, se é necesario e se justifica, leválas a unha modificación da plantilla pois no próximo pleno, no mes de setembro. De todos os xeitos, nos gustaría que iso fora guiado polo que recolle o tema da RPT. E, sobre todo, de cara a formalizar e a regularizar a situación de todas as variedades salariales, todas as variedades salariales que atopamos na plantilla, tanto laboral fixa, laboral temporal, como de funcionarios. Coincidimos, non está ben e vamos a intentar arranxalo. Pero esperamos que eso sea a partir do ano 2016. Nos traslada Esquerda Unida BNG que non tuveron ocasión de negociar estes orzamentos. Bien, nos entramos a traballar día 15 de xuño, tuvemos unha reunión con todos os voceiros da corporación o día, se non recordo mal, 23 de xullo, 23-24 de xullo, un mes despois, prácticamente, donde lle demos un borrador, que lle dixemos, isto é un borrador e está aberto a calquer proposta, a calquer aportación que calquer partido político poda facer. De feito, nos ofrecemos a manter varias reunións ao respecto, se nos dixo que non se consideraba necesario, que en todo caso, outro día na Comisión de Contas volvemos a falar da cuestión. Por certo, hubo aportacións de dous partidos políticos, Partido Popular e Partido Galeguista. O resto de partidos non aportaron absolutamente nada. Non é o que é unha negociación de orzamento? Pode ser, pero desde logo é a oportunidade, non estando aquí prácticamente un mes, de poder levar adiante un orzamento, de darlles un borrador que o podan analizar e que podan aportar cuestións. E insistín moitísimo naquela reunión da posibilidade de manter as reunións necesarias hasta o día de hoxe do pleno, para, na medida das posibilidades do propio orzamento, modificálo. Igual non é unha negociación al uso, pero desde logo é a posibilidade de que cada partido político poder aportar este documento que considerara necesario, oportuno. E desde logo nadie nos pode negar, e eso sí que estou convencidísimo, de que insistimos e recalcamos que era un orzamento, un borrador aberto, un documento de traballo. Se nos fala cuestións de auditoría pública de contas, estámolo relatando, estámolo facendo e estámolo levando adiante. Auditoría pública. A disponibilidade da información na páxina web do Concello do Grove, donde mañá mismo vamos a poñer estes orzamentos e toda a documentación, e como estamos facendo habitual e regularmente das diferentes partidas. Pero insisto, xe 3 de agosto. Nos entramos o 15 de xunio, a verdad que estamos traballando arreo, pero o mellor non temos máis capacidade, e o mellor damos o que damos. Pero desde logo que vamos a estar revisando moitas das partidas e moitas das áreas, como xa estamos facendo, e que non vamos a parar para ternos moi claro, sobre todo, de onde partimos e a onde podemos chegar. O tema da Festa do Marisco. Pois xa sei que non lles vai gustar este argumento, pero vai a ser reiterativo. Estamos a 3 de agosto, chegamos o 15 de xuño, nos atopamos con toda a programación cultural do verán sin facer e con outros eventos sin levar adiante, teñemos que abrir as playas e o lío tuvemos que acometer. Que sepan vostedes que a Festa do Marisco apenas iniciamos esta semana o traballo e que desde logo esperamos que xa aportar novedades
de cara á financiación da Festa do Marisco, e en iso estamos traballando moi concretamente a Concelleira de Turismo, para xa levar adiante proxectos que nos permitan, polo menos, se non eliminar totalmente, si reducir de xeito importante o déficit da Festa do Marisco. Certo é que se estipulan os ingresos en base aos históricos que estamos tendo e que estamos ainda pendientes de obter subvencións ou convenios de outras administracións, concretamente Xunta de Galicia e Diputación de Pontevedra. Tuvemos ocasión a Concelleira de Turismo Maixel de ter unha reunión coa responsable de turismo, a técnico responsable de turismo da Diputación, e estamos pedindo unha reunión coa directora xeral, a secretaria xeral de turismo, pois para falar moi concretamente do tema da Festa do Marisco e da posible axuda económica para este evento, porque si é certo e hai que reconocer que tal como está hoxendía orzamentado, é un evento que xenera déficit na Festa do Marisco. A xestión do voluntariado na Festa do Marisco, en principio este ano vamos a continuar exactamente igual que outros anos, e vamos a esperar que de cara aos anos e exercicios seguintes dê esa posibilidad de que levar adiante pues outro sistema de contratación para todo o personal que traballa no Concello do Grove. Si é certo que para todos aqueles que queran participar no traballo da Festa do Marisco se vai a establecer unha serie de condicións, como poden ser estar no paro, acreditar unha situación de paro de larga duración, acreditar cargas familiares, acreditar falta de recursos económicos. Non é cuestión de abrir un listado e que se poda escoller a todos, sino facer un criterios de seleccións que podamos levar adiante. O condutor de guindastre, se non me equivoco, non está recollido dentro da plantilla, polo tanto, habría que recoller ese novo posto de traballo, o cual significa que coa lei actual incrementar a masa salarial nos genera bastantes problemas, de tal xeito que é unha cuestión que esperemos, como ahora mismo parece que acontecen cambios no Ministerio de Facenda, e esperemos que acontezan cambios e novedades na posibilidade de financiación de recursos e de contratación por parte dos concellos, vamos a esperar que é o que ocorre con todo isto, porque a verdad que non é a mellor das situacións para levar adiante. Se comentaba tamén por parte do voceiro do BNG que non está aquí o interventor, bueno, o interventor está o interventor occidental, que para os efectos, desde logo, para este goberno está exercendo tal cual, e a razón de que non este aquí é porque está de vacacións, tiña as vacacións solicitadas e desde fai tempo, e ahora mesmo está no período de vacacións, de tal xeito que este pleno tiña que ser a semana pasada, o día 27, pero non nos daba tempo formal para ter todos os informes necesarios, por iso estamos celebrando hoxe, pero sí que está informando. Todos somos moi conscientes, e eu son o primeiro, en que un orzamento é documento político. Un orzamento é un documento político, é a proposta económica para levar adiante as diferentes políticas que un goberno quere sacar adiante. Pero non é menos certo que o marxe que ten este goberno para este orzamento e para este exercicio 2015 é nulo. E o digo así, é nulo. Este goberno non pode prácticamente facer absolutamente nada máis do que hai hoxe aquí. Que non nos gusta este orzamento, non é o orzamento deste goberno. Este goberno trae este orzamento para aprobar. Pero que temos que atender unha serie de pagos, temos que atender unha serie de pagos para os cuales non hai financiación, para os cuales non hai crédito. Se nos di que incrementamos os ingresos en 300.000 euros, sí, pero que eses 300.000 euros se esgotan coa maioría de facturas que están pendientes de aprobar, porque falaba, e vou a precisar, porque igual non me expliquei ben ao principio, que solamente en un área, a área de igualdade, unha área, non quer dicir todo o orzamento, unha sola área, a área de igualdade, nos atopamos facturas sin consignación, sin crédito, para aprobar por máis de 100.000 euros. Non quere dicir que haya 100.000 euros en facturas por aprobar, non. Quere dicir que en unha sola área, a área de igualdade, había máis de 100.000 euros en facturas por aprobar, donde a maioría desas facturas estaban en negativo. Por poñerlles un exemplo, na axuda a domicilio, que está orzamentada en 290.000 euros, xa había consumidas
o importe de había consumidos, se non recordo mal, o importe de 120.000 euros. O orzamento que había para axuda en domicilio, o orzamento que había no prorrogada, nos daba prácticamente para chegar ao mes de setembro. Por que? Porque nas partidas de igualdade se habían esgotado por máis de 80.000 euros e ahora xa, máis de 100.000 euros, partidas en ámbitos de igualdade e asuntos sociales. Como son partidas vinculadas, se restamos e aprobamos todas esas facturas por máis de 100.000 euros, non había cartos para darlle o servicio de axuda a domicilio máis alá de setembro. Polo tanto, que significa eso? Tuvemos que incrementar todas as partidas e a área de asuntos sociales en máis de 150.000 euros para dar cabida a esas facturas, por certo, visadas e firmadas pola concelleira delegada anterior, e que agora posiblemente moitas delas se van a reclamar no xulgado porque nós non estamos de acordo con moitos deses gastos e estamos a devolver. Pero hai moitísimos outros que non nos queda máis remedio que aceptar. Por iso digo que política en este orzamento hai pouca e non a maioría de... A maioría. Hai partidas que posiblemente e esperamos que cara do ano 2016 se xamos quen de cambiar, pero a día de hoxe non somos capaces de levar eso adiante. E así en moitas outras áreas máis, en áreas de deporte, en áreas de medio ambiente, en áreas de policía local, en áreas de infraestructuras e de gastos de obras. Por lo tanto, o incremento de 300.000 euros que hai nos ingresos é un incremento que consume a maioría de gastos comprometidos ou partidas que estaban en negativo ou partidas que prácticamente non tiñan crédito e que estamos recibindo facturas que temos que aprobar e que temos que tramitar. É así de sinxelo. Por lo tanto, por iso decimos que é eminentemente técnico, é dicir, é unha igualación entre ingresos e gastos para dar cabida a todo o que o Concello do Grove ten que atender, porque o Concello do Grove é un ente e ten que te traballar así. De feito, fixeron alusións a determinadas cuestións que na propia información o interventor fai referencia, pero a propia memoria da alcaldía que redacta o interventor no estado de gastos no apartado B2, no capítulo 2 pon a compra de bens e servicios, as previsións iniciales ascenden a 4.186.000 euros. 501.766 euros, 501.766 euros máis que o exercicio anterior, o que supón o principal ámbito de gasto do presente orzamento, representando un 45% do total. O importante incremento ben motivado pola necesidade de dar cobertura orzamentario a gastos originados en ben e servicios prestados durante o primeiro semestre do presente exercicio. É dicir, creo que está bastante ben claro, tuvemos que incrementar os bens e gastos corrientes en 500.000 euros respecto ao anterior, 500.000 euros, para dar cabida aos gastos feitos durante os primeiros 6 meses deste exercicio. Creo que se explica por si solo. Nos están dicindo que hai un incremento de gasto de ingresos de 300.000 e temos que acometer un incremento de 500.000, pois ainda así tuvemos que sacar cartos de outras partidas para abordar os gastos de outras. Por certo, lles convidaría a todos que cando falemos dicindo toda a verdade e non verdade a medias. Podo garantizar que desde logo deste goberno e desde este alcalde a única crítica ao anterior goberno nesta xestión ven pola parte de igualdade e da xestión feita pola concelleira anterior delegada. Por que? Porque comprometeu gastos tendo partidas en negativo que non debería de facer e iso é unha responsabilidade política. Posiblemente os restos dos compañeros terían algo de culpa por aceptarlle e por firmarlle e por aprobarlle en xunta de goberno, por aprobarlle non, porque están pendientes de aprobar esa cuestión. É a única crítica que, desde logo, nas diferentes informacións ou charlas que vimos facendo, trasladamos. E é certo que hai un remanente positivo de 1.200.000 euros, pero non é menos certo que só se pode adicar a inversións financeramente sostibles. Cuestión que, desde logo, ainda estamos intentando detallar, porque, desde logo, tal como está a lei e tal como está o límite de teito de gasto,
Que outra cuestión que hai que ter en conta, porque por moito incremento de ingresos que teñamos, temos que cumplir os límites de gasto, e a lei é moi estrita e moi restringida para ese ámbito, é o que nos permite. E, polo tanto, podemos adicar ese 1.200.000 euros de remanente a cubrir todos estes gastos e estes excesos? No, porque son gastos que, tal como nos trasladan, non son inversións financeiramente sostibles. Alguna actuación se pode facer, pero, desde logo, non é a panacea. E unha cuestión é que economicamente o concello este saneado e este unha boa disponibilidade, outra é que teñamos que facer frente a este problema claramente puntual do excesivo gasto que o anterior goberno acometeu nos 6 primeiros meses do ano. E é non é unha crítica, é unha realidade. Unha realidade. Por certo, xo mediático pode ser, non vamos a discutir eso, pero dixemos claramente, e estamos dicindo, que as obras que se están acometendo a día de hoxe son obras que estaban xa acordadas e subvencionadas polo anterior goberno. Nos gusten ou non, están se executando e están levando adiante. Nós non estamos dicindo que son nosas, e creo que ninguén nos pode decir que estamos falando desa cuestión, non? Así pois, a xeneración de ingresos, xa veremos como vai a evolución de xeneración de ingresos, e sempre cando os informes de intervención non os permitan, e sempre cando o teito de gasto así non lo permita, posiblemente, como que non, de cara ao final de ano, pois ao mellor se somos capaces de traer unha modificación por xeneración de crédito, perfecto, pero a día de hoxe, sinceramente, temos que acometer e presentar o que aquí estamos. Ademais, a día de hoxe, todos podemos entender que acometer cambios e aprobación de tasas e de impostos, moitos deles xa son de aplicación anual, prácticamente imposible. E despois, o Concello do Grove ten ingresos por impostos, taxas, participación en ingresos do Estado, que por certo están baixando, e participación en ingresos da Xunta de Galicia e subvencións e convenios. Sota caballo rei, é dicir, e con estes ingresos é o que estamos a trasladar. Polo tanto, que posiblemente algunhas das áreas e de partidas tuveramos modificacións e fagamos modificacións de cara ao ano 2016, posiblemente sí. Ahora, non quita que dentro das partidas totales das diferentes áreas tomemos decisións diferentes a que as cales estaban tomando. Moitas delas esperemos que sexan así na festa do marisco. De tal xeito que eu insisto, son uns orzamentos que o incremento de gasto ven a compensar boa parte do exceso de gasto comprometido nos 6 primeiros meses de gasto. Calificamos estes orzamentos de técnicos porque prácticamente apenas pudemos modificar ou tomar decisións políticas respecto a capítulos e áreas que temos aquí, porque xa había comprometidos ao mes de xunio, había comprometidos unha serie de gastos que facía obrigatorio que determinadas partidas seguiran estando neste orzamento para atender as facturas que hai. Partidas que non hubéramos variado e que hubéramos cambiado e modificado gustosamente, pero que non pudemos. Por iso falamos de que é un orzamento eminentemente técnico. Eminentemente técnico. Ahora, o que o propón e o que trae aprobación é o goberno, por lo tanto, é un documento político. Eso non nos cabe duda, de tal xeito que todas esas cuestións son as que trasladamos. En calquer caso, sí, agradecer o voto favorable do Partido Galeguista e, en todo caso, as abstencións que nos van a permitir sacar este documento adiante e que xa nos poñamos a traballar de cara ao orzamento do ano 2016, que esperamos claramente que, desde logo, vayan as propostas de o goberno actual e que, desde logo, todos os partidos políticos que conforman esta corporación teñan información axeitada para levar adiante este documento. Así pois, dándolles esta explicación, incluso creo que xa me estendín máis do necesario, abrimos unha rolda moi breve, por favor, de intervencións, e rematada esa rolda procedemos xa á votación de este punto, non? Por lo tanto, se algún quer intervir, señor Lamelas. Ben, eu pediría tamén un poquinho de igualdade de trato, se nos pide brevidade aos demais, eu vou asegurar, pero se nos pide brevidade aos demais, aplíquese tamén un poquinho contra vostede mesmo.
Tamén lle pediría un pouquiño de respecto á intelixencia dos demais, cando fala vostede de que o día 23 de xullo convocou os voceiros de distintos grupos para presentarnos un borrador dos orzamentos que hasta o día de hoxe era negociable, está mentindo, porque é certo que o día 23 de xullo houbo esa reunión de voceiros, pero tamén é certo que ese mesmo día, 23 de xullo, convocouse a Comisión Informativa Xeral de Contas, e como vostede ben sabe, desde o mesmo día da convocatoria das comisións informativas deben estar os documentos os ditames que se van a debater na comisión a disposición dos membros da corporación. Polo tanto, xa non cabía negociación sobre eles, posto que estaban xa expostos para lelos, para acudir á Comisión Informativa. E a Comisión Informativa tampouco é unha mesa de negociación, porque, como di a lei, a Comisión Informativa a única misión que ten é emitir informes sobre os dictames que se van a levar a pleno. Non é unha mesa de negociación. Polo tanto, posibilidades de negociación deste orzamento houbo cero. Pedímoslle, entendemos a situación, que como vostede ben explicou, esa situación desas partidas que estaban faltas de crédito, algunhas en negativo, outras a punto de esgotarse, pois entendemos a urxencia, de traer estes orzamentos a pleno. Non son os orzamentos que compartimos, xa votamos en contra destes mismos orzamentos que cando os presentou o tripartito, pero entendemos a urxencia desta situación de falta de crédito en determinadas partidas e sobre todo algunhas vitales, por eso a nosa abstención, pero non minta sobre as posibilidades de negociación. Non as houbo. E solicitámoslle que para os próximos orzamentos isto cambie. Esperemos que sexa así. Se cambia, non vai a ter ningún problema con nós. Se os próximos orzamentos son negociados, non lle vamos a volver a repetir esta monserga, porque entendemos que vería un cambio de actitude no goberno municipal. Nada máis, simplemente quería... E quería tamén facer fincapé que nesta explicación amplia que vostede acaba de facer desas partidas que se atopan con crédito superado ou esgotado, ou casi por esgotar, pois o que decíamos antes é a evidencia da necesidade desa auditoría pública das contas do Concello, e que lle volvemos a solicitar o compromiso do alcalde de que se vai a realizar esa auditoría pública das contas do Concello. Nada máis. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Señor Outeiro. Ben, declarada esa exposición na ronda anterior, é evidente que este goberno, pois o mellor, quizás si negociou algo, pero non con BNG, e polo tanto xa tendo a maioría suficiente para que estos orzamentos xa estén aprobados, pouco hai máis que decir que aprobalos. Polos que teñan pensado ou teñen decidido votar a favor deles. Eu tamén reitero de que non foi tan certo esa facilidade de acceso a información que tuvo a oposición, porque este concelleiro, aparte de traballar e ter familia e todo iso, pois tamén é concelleiro. Eu accedín á documentación prácticamente a semana pasada. Anteriormente quixen, como era un documento técnico, entonces pouco tiña que falar eu con vostedes, porque total un documento técnico, entonces con quen quería falar directamente era co señor interventor, que estaba de vacacións. A documentación tiña que aportar a secretaria do secretario, que non estaba ocupando a súa plaza porque está de vacacións a secretaria do alcalde e estaba facendo a función de secretario do alcalde, e gracias que me topei co señor interventor accidental que comparece hoxe aquí, e accidentalmente me fixo a copia de certos documentos. Ademais, quero felicitarlo polo exceso de celo que ten a hora de agarrar os documentos e non dalos ni siquiera aos consellos de oposición, mirando, velando pola economía deste concello e do custo das fotocopias. Tamén houve outra sorte, que era que precisamente este interventor accidental pois tamén tiña guardia o sábado pola mañán, polo tanto, despois do meu
traballo matutino, pois puden ir ao concello eso das 11 pico 12 da mañán e o que me informou é que él é responsable, o sea, o seu ADN parece que está en parte desta criatura na parte salarial, na masa salarial, no do persoal do concello, que eso era pois fruto da súa do seu traballo intelectual calculista, digamos. Entón, polo tanto, pouco tema quedaba para poder debatir co señor interventor occidental. E como son 400 ítems os que hai que observar, eu collei a documentación o venres, o sábado pola mañá estaba, despois de ir a traballar, estaba aí con el. Xa o venres, pois por casualidade, e como remarquei antes, como a festa marisco era unha cousa que non saliera de todo, pois señalín un ítem así de casualidade que caeu mo dedo na festa do marisco o 22608, aplicación 429-22608, festa do marisco, coma, simposio de escultura, onde hai unha consignación de 500 euros. Entonces, se di, un simposio de escultura costa 500 euros. Pois non, este ano non debe haber simposio de escultura porque eso seguramente son algunhas facturas atrasadas que hai que pagar e tal. Vale, entón, canto vale o ano pasado? Miran o 2014, simposio de escultura, 1 euro. Valeu simposio de escultura 2014 un euro? Non, é que non hubo, foi no 2013. Vamos ao 2013, simposio de escultura. Ah, 10.600, 10.500 euros. Aquí sí que hubo. Cada tempo, canto tempo simposio de escultura? É bianual. Por lo tanto, si hubo no 2013, no 2014 máis, no 2015 sí que hai. Vais a facer un simposio de escultura por 500 euros? Entón, vais a probar algo que xa é irreal? Tampouco. Entón, isto vai quedar así, vai ben, todo perfecto, macanudo, a escultura. Igual que fai con... Sí, perde a canteira, por feixe con xeixiños ou con xeixiños. Eso, son 400 ítems, non hubo posibilidades con este goberno de discutir nada, porque era un documento técnico, por lo tanto, se era técnico, había que falar co técnico, o técnico non estaba, ni se lo esperaba, a secretario e o secretario non estaba nin se lle esperaba e, pois, agradecerlle a paciencia que demostrou o interventor accidental. Pouco máis que decir que non nos convenceu logo para esta aprobación. Xa o teñen aprobado e se San Pedro lle dá o que o dá, San Pedro lle bendiga. Nada máis. Ben, gracias. Señor Bea, interrino. Ben, nada, vamos a proceder á votación. A ver, xa vexo que non nos están dando ningún marxen de confianza, pero desde o día 23 de xullo teñen por correo electrónico todos, absolutamente todos, toda a documentación que se leva a este premio. Toda. Por correo electrónico. Toda. CER, señores, toda. Están unos dicindo que sí, outros que non. Toda a documentación por correo electrónico. É certo, eh? Ben, o señor Lamela e o señor Bea dixeron que sí, e se mandou a todos os correos electrónicos que constan como representantes desta corporación, día 23 de xullo, e é certo que non lle demos máis que 12 días hasta o día de hoxe para revisar esa documentación. Quero lles dicir que o goberno tuvemos 7 días máis, porque, ok, primeiro, e segundo, procedemos a votar xa. É certo que coinciden vacacións, sí, hai moito personal do Concello do Grove que a día de hoxe está en vacacións, polo tanto para nós tamén nos xenera un pouco de inconvintes, tal cual, porque non funcionan hoxe os micrófonos, porque a persona que se encarga deste tema está de vacacións, e mira, eu como alcalde me despistei. Bueno, pois xa les pido disculpas. Simposio de escultura, non. Temos xa concedida a día de hoxe unha subvención do PAN por 10.000 euros. Por tanto, o orzamento do simposio de escultura para este ano 2015 son 10.500 euros. Por que non aparece aquí? Porque hasta o momento de agora non tiñamos esa notificación. Ahora, en canto se aprobe o orzamento e teñamos constancia de todos estes convenios, subvencións e axudas que podamos percibir, se irán incorporando e xenerarán crédito para acometer unha serie de gastos. Pero, desde logo, o orzamento, polo menos, a día de hoxe, o que nos temos son 10.500 euros para o simposio de escultura. Moi ben, dito todo isto, e eu creo que está máis que debatido, procedemos á votación. Polo tanto, votos en contra, abstencións, a favor, ben, apróbase
por mayoría absoluta o orzamento. Pasamos agora.